Ola, chamame Luis e vivo en Belfast. Son un de tantos mozos galegos que tivo que emigrar a outro país para buscar unha oportunidade laboral. Inda que o goberno actual se empeñe en dicir que iso non está a pasar, eu estou a vivir unha situación completamente diferente. Estamos nun país no que a taxa de desemprego entre a xente nova está nun 56%, é a segunda taxa de desemprego entre a xente nova máis alta da Unión Europea, e ademais temos case 6 millóns de parados, polo que parece que non hai demasiada esperanza. Pero isto non é o que vos quero contar neste vídeo. Quero vos dicir o difícil e complicado que foi para min votar nas vindeiras eleccións do 25 de maio para a Unión Europea. Penso que o dereito ao voto é o dereito básico dunha democracia e debería ser sinxelo e accesible para todo o mundo, pero esta non foi a realidade que me atopei. Ademais, votar é unha forma eficaz de poder mostrar o teu desacordo ante as políticas nefastas do goberno actual. Se és un cidadán español que está a vivir no estranxeiro, o que tens que facer é ir en persoa ao consulado ou embaixada do país no que resides e inscribirte ali e solicitar o voto. Pero que pasa se a embaixada está en Londres e o consulado está en Edimburgo e ti estás a vivir en Belfast? Pois que hai un mar de por medio. Ben, sempre podes coller un avión, pero iso están aí. Sí, pero que pasa se o avión custa unhas 100 libras ir e volver? Non é un precio demasiado alto para unha democracia? Ben, despois dun longo, estresante e caro proceso, ao final conseguín ir á embaixada, conseguín registrarme e solicitar o voto. O voto chegou onte, dous días antes de que remate o prazo para enviar. Agora só teño que ir a unha oficina de correos, enviálo, agardar que chegue a tempo e que o meu voto conte. Pero este longo, duro e caro proceso faime pensar que o mellor hai a xente que non lle interesa que as voces da xente nova que estamos espallados ao redor do mundo sexan oídas. Senón, comparemos este difícil proceso con outros países, no que somente tens que ir a unha páxina web, pulsar un botón e recibes todas as papeletas na túa casa. Que nos fai diferentes?